Bueno, empezamos logo. Ante todo, gracias a todos por vir, boas tardes, a todos e a todas. Planteamos esta charla desde a plataforma de Defensa da Ría para dar visibilidade á macroempresa celulosa que se quere plantear en Palas de Rei, que chaman Altri. Hoxe vai a explicarnos un pouco as consecuencias que pode traer sobre esta ría, as consecuencias que pode traer sobre incluso no mesmo pueblo que se vai implantar. Queríamos explicar un pouquinho para que de primeira man sepades as consecuencias todas que vai traer esta empresa a todo o sector primario. En principio vai falar Sergio Núñez, que é do colectivo, é voceiro do colectivo veciñal Santiso Vivo. Depois vai falar Ana Fernández, que é voceira das Aguas de Adega e doutora en hidroloxía. E por último, Xaquín Rubido, que é o presidente da plataforma de Defensa da Ría. Xa vos deixo con eles porque é máis interesante escoitar eles, a verdade que outra cousa. Nada, non fai falta. Creo que me escoitades todos, non? Non teño que andar aquí arrancado, pero se me escoitades todos, aparte probablemente vou poñer de pé que me sinto máis. Bueno, nada, simplemente, como xa dixo... Non, xa sei, é que como non teño... non vai ir o vídeo, vai ir despois. Nada, simplemente, en primeiro de todo, quero dar boas grazas tanto a plataforma de Defensa da Ría da Arousa como, bueno, neste caso, o maio de Rianxo, por ter a oportunidade de ter un coloquio de ti a ti con vos, vale, para que poidades ver un poquinho a realidade do que está ou que quere acontecer, vale, e que teñades unha visión máis para vos ter un criterio, non? Que basicamente entendo que para que vides todas e todos aquí. Así que, nada, comezo, simplemente. Habitualmente comezaba con vídeo, pero vos explicar de onde son. Vale, eu vivo mismamente na ribeira da Ulla, no concello de Santiso. Vale, Santiso, collede o mapa de Galicia, e está no medio. Ali é onde está o encor de Porto de Mouros. Vale, o encor de Porto de Mouros é, digamos, o encoro grande que hai no río, vale, e a miña casa está xusto a beira, nunha aldea que se chama Brocas de Baixo. Por que vos conto esta historia? Pois, basicamente, para que vexades onde empeza todo isto, vale? Todas as terras, as millóns terras que tiña a miña familia están debaixo dese pantano. Están debaixo dese pantano e o que xenerou, vale, foi desarraigo e pobreza. Vale? Estamos falando do ano 62, ok? Na miña casa os meus tíos son 10 irmãos. Só un irmão quedou a vivir ali, vale? E aquí ven o que da cuestión e o que se ven a repetir agora mesmo. E é que nos venen ca mesma trampa, co mesmo argumento trampa. O argumento de que vai vir o progreso. Vale? Cuidadito con isto, porque sempre venen co mesmo tema. O progreso, que vamos a ir á aldea, que vos estades en contra do progreso e demais. Isto mismo que seguro que escoitaste moitas veces noutras situacións, é o mismo que les viña a contar aos meus avós no ano 62. Vale? Que grazas a que vos sacrificades as vosas millóns terras e o que vos dou de vivir toda a vida, vades a ter unha mellor calidade de vida, todas as terras de arredor e todos os povos de arredor van ter unha mellor vida, van a haber outras formas de ver con ese sacrificio. E nunca tal foi así. E dimos por qué. A cambio de desarraigarnos totalmente, vale? O que pasou foi que supuestamente cando se fixo a presa, o que era para xerar electricidade. Ben, esa electricidade nunca na vida foi para nós. Xa non para nós que vivimos na beira do Ulla, sino ni siquiera para Galicia. Nunca. E máis, ainda hoxe, xa históricamente as granxas que había de alrededor, cando querían muxir pasaban as canutas, porque a
a luz chegaba daquela maneira. A luz chegaba daquela maneira. Isto non me estou falando de aí 40 anos, eu teño 38 anos e o estuve hasta aí relativamente pouco. E a máis ainda vos digo, ainda a día de hoxe, cando cae o tendido eléctrico, os últimos en chegarles a electricidade somos os da aldea. Vale, e despois os postos de traballo hai 4, e houve 4 históricamente. Por qué? Porque tiña que facer unha ponte que decideu Fenosa non facer, vale? E, polo tanto, como sí que houve bastante presión nesta historia, hai unha lanchiña que está 24 horas ao día pasando de un lado a outro. E este é o resultado. Moitísima xente desarraigada que tuvo que arrear para a Coruña, vale? Por nada. Por nada. Pero sí, polo progreso, de dúas empresas, que era Moncabril e Fenosa, e o resto arreado. Pois isto mismo que vos acabo de contar, que pasou no ano entre 62 e 68, vale, en épocas bastante diferentes, vale, en pleno franquismo, é o que nos veñen a contar agora mesmo con Altri. Exactamente o mismo. Exactamente o mismo. O tema de para quen é o progreso e a costa de quen é o progreso. Entón xa o sabedes todo, xa podemos marchar. Non. Evidentemente isto ten moitas máis raíces, pero a base ven sendo sempre a mesma. A privatización dos recursos de todos e de todas, a costa de todos e todas, para o enriquecemento de dous. Ahora vos explicarei quenes son esos dous e de onde venen as historias. Vale? Ben, concretamente ahora vamos a falar do Proxecto Gama. O Proxecto Gama é esta industria, vale, que presenta a empresa Greenfiber. A empresa Greenfiber é unha empresa que se fixo precisamente para isto, vale, que está, que son os donos desta empresa, basicamente o 75% Altri, que é esta papeleira portuguesa, e o 25% Greenalia. Vale, isto, quedabas con isto porque máis adiante vos vou explicar. E o que veñen a decir é que vai ser unha empresa que vai a facer pasta soluble a base de eucalipto, 400.000 toneladas ao ano, e de forma secundaria 200.000 toneladas de laiocello. E aquí está o que da cuestión. E que, máis ou menos, alá polo 22, empezou a espetarse xa pola comarca que iba a vir unha empresa para reciclar roupa e por eso metía tamén un poquinho aí a Mancio Ortega e compañía e que iba a facer fibra, este laiocello que ven sendo unha fibra para facer roupa con eucalipto, que, resulta que é unha tecnoloxía super innovadora, que é super verde e demais, que ten unha empresa austriaca. Bueno, claro, a xente sin primeiro dixo, oye, pues, a ver que ven aí. Despois xa houve outras cousas, vale? Pero resulta que cando hai que ver as cousas que cando venden en papel e no doga e demais, resulta que xa non era eso. Resulta que é unha pasteira. A pasteira que conocedes de toda a puñetera vida. Pero unha pasteira increíblemente grande. Que pretende facer esta pasta que é 3 veces o que fai antes. Vale? E de forma subsidiaria ou que veremos se o fan, porque para poder facelo tenen que ter a patente, unha patente que ten que comprar directamente a súa competencia e que eles mesmos din que só vai tirar para adiante si consiguen os cartos públicos que despois nos comentan. Vale, como os decía, temos o falso debate do progreso e progreso de protección, vale. Ben, que recursos ven a pedir aquí Altri? Pois basicamente auga, vale? E madeira. Auga e madeira.
E despois cartos públicos, vale? Porque isto se vai a financiar a 900 millóns, vale? E 250 millóns van a pedir a través do PERTE de descarbonización. O PERTE son fondos da Unión Europea, de Next Generation, para que o Estado español, neste caso, diría a Unión Europea, que proxectos poden ser susceptibles de ser financiados por esta cuestión. O increíble do asunto é que este fondo PERTE de descarbonización teñen que recordar 8 obxectivos, vale, que teñen que cumplir todos, absolutamente todos. E só vos vou dicir un para que xa que non vale, que basicamente o cuidado dos recursos hídricos e marinos. E iso é o primeiro que xa non cumplen, porque o que veñen eles a decir é que queren cando empezamos a preocuparnos moitísimo foi cando empezaron a pedir a captación da auga. Vale, na captación da auga, basicamente, eles o que piden, vale, son captar ao día 46 millóns de litros de auga do entorno de Portugal. 46 millóns de litros de auga. Eso é, seguro que os escutaste máis veces, pero, equivalente ao que consumirían ao día 350.000 persoas, toda a provincia de Lugo. Ou Vigo e arredores. E despois de ser utilizada, vale, o que din, isto todo o que vos estou explicando son datos deles, vale? O que din é que van a devolver ao río 30.000 metros cúbicos, 30 millóns de litros de agua, vale? E increíblemente nos din a cara que eles non utilizan agua. Porque isto é unha cousa unha constante, sempre nos din cousas maravillosas que eles van, que non usan a auga, que non contaminan, que non sei que, pero despois vas ao papel, que é o que eles presentan, que é o estudio de impacto ambiental, e hai outras cousas totalmente diferentes. Esos 30 millóns de metros cúbicos 30 millóns de litros de auga que van a devolver ao río, que despois probablemente vos explican moito mellor aquí Ana, que é experta nesta situación, vai ir con nitróxeno, con fósforo total, con fosfatos, isto é o que din eles, que despois veremos o que hai, vale? Pero ao mesmo tempo a cara está dicindo que vai vir, van a devolver millor que a colla, vale? Este é o que vale, non me vou a estender aquí porque eso vai vos explicar mellor Ana, vale? Pero a cuestión é, e eles sempre din, non, nós non usamos a auga. Bueno, vamos a ver, eu creo que eu son profe de primaria. Eu creo que todos pasamos pola primaria, facemos a resta, 46 millóns entre menos 30 millóns, aquí hai 16 millóns que desaparecen, que non sabemos que vai pasar con eles. 16 millóns de litros de auga é unha animalada. O día. Eso é unha animalada, vale? E isto é un recurso de todas e todos. E xa me dá moito reparo de chamarlle recurso, porque recurso quere decir que temos direito a poder utilizalo. Pero nós realmente aquí pasamos, se temos unha vida maravillosa, 86 anos de paso. Pero esa mesma auga que pasa por este río vai dar a vida, por este río por todos os ríos e polo mar, vai dar a vida a todas as xeracións, igual que lle deron as xeracións anteriores, tenlle que dar as xeracións seguintes. Aquí está o que da cuestión, sempre. Vale, despois quero falar dunha cousa que é importante e eu creo que é moi clave nesta situación e é que cando che vene con este tema do progreso obvian unha cousa e é que todas as actividades humanas, absolutamente todas as actividades humanas teñen un impacto directo con o seu entorno. Isto é así, quero dicir, a agricultura ten a pesca, ten un impacto directo. Todo o que se vos ocorre, todo o que fagamos ten un impacto directo. Pero é que este non é o que da cuestión. O que da cuestión é se é sustentable ou non. Hai pesca sustentable, hai pesca que non o é. Hai agricultura sustentable, hai agricultura que non o é. E a industria é exactamente igual. E esta é unha industria claramente non sustentable. Vale, porque non somos os primeiros que queremos o progreso para as nosas terras. Isto é así. Vale? Pero non o progreso a costa de todo. De feito, no mesmo concello, hai moi pouquinho,
houve outro proxecto industrial que se chama Biofreitec. Hai 2 anos que fixo, vale? Fai fariñas alimentarias con larva de mosca, vale? Cal é a diferencia entre ese proxecto industrial e o proxecto industrial de Altri? Pois, basicamente, que o proxecto industrial de Biofreitec, primeiro, non contamina a auga, nin pide esas cantidades de augas increíbles, nin contamina o aire como vai contaminar esta empresa, vale? E despois que pecha o círculo. E isto é importantísimo e un kit a cuestión para ver como balanzamos isto. Cando falamos de pechar o círculo, quere decir que esa empresa ou esa proxecto industrial, neste caso, vai a xerar, vale, riqueza dentro do territorio. Por qué? Pois porque esas fariñas alimentarias, neste caso desta empresa, van repercutir no tecido agrogandeiro da comarca e vai xerar riqueza na comarca, etc. Vale, isto Altri xa de per se, a mesma empresa, no seu estudio de impacto ambiental, e cuidado porque as palabras aquí nunca son inocentes, no seu propio estudio de impacto ambiental di que é unha industria de enclave. E isto é unha palabra clave. Alguén sabe que é unha industria de enclave? Por certo, se no medio queredes preguntar calquera cousa ou tal, non vos privedes, A industria de enclave forma parte da economía de enclave. Eu tampouco sabía, hasta hai pouco, non pensedes aquí que somos super listos ni nada, hai que buscar. A economía de enclave é a economía que xeraron as economías imperialistas cando acabaron os imperios, principalmente en África, pero en América tamén. Vale, por exemplo, o Imperio Británico, o Imperio Francés en Francia, o Imperio Portugués, e o Imperio Español en América. Vale, que fixeron cando, alá por mediados do século XX, se deron as descolonizacións? Dixeron, sí, o Estado vaise, pero as minhas empresas quedan aquí. Para que? Pois precisamente para o que quere facer antes, que é utilizar os recursos do territorio para extraelos e metelos no mercado, neste caso británico, francés, portugués ou español, e que non quede nada no territorio. Vale? Isto é o que a industria, a economía de enclave. E a propia empresa, Green Fiber, recorden, di que este proxecto é así. Por qué? Porque o que vai facer nese proxecto industrial é, principalmente, facer esta pasta soluble a partir de celulosa, vale, e exportala a China, que é o que fai Altri en Portugal nas súas outras pasteiras, vale? E despois métenos o rollo do liocel para decir que, oye, vamos a intentar conseguir os fondos europeos por esta parte, vale? Isto é o que eles mesmos den, non é o que eu sei, é o que eles mesmos den, vale? Entonces, aquí o que da cuestión está en queremos un país soberano a nivel alimentario, soberano a nivel industrial, ou queremos ser unha colonia? Parece que é moi tremendo, parece que estou exagerando, pero non, é que aquí, igual, onde está o tema. Aquí está o tema. E este é unha punta de lanza deste modelo, pero vivístelo aquí non hai moito. A Lei de Agricultura de Galiza é o mismo tema. O mismo, exactamente igual. A eólica mariña, o mismo tema. Por que digo isto? Porque este problema non é un problema da miña comarca. É un problema a nivel do país. É un problema que nos van a todos un rollo. Vale? É un tema de se vamos a defender o que nos dá a vida a toda a comunidade en contra dos especuladores de sempre. Vale? E aquí ven o que vos iba a explicar. Green Fiber. Green Fiber é unha empresa que quere facer esta macropasteira
e está, accionariada ao 75% de Altri, que é a empresa portuguesa, e ao 25% Grinalia. Vale, que non sepa que en Grinalia é unha empresa que se dedica a xestionar o monte galego, evidentemente non con criterios ecolóxicos, con criterios totalmente economicistas. Vale, e a súa presidenta é unha muller que se chama Beatriz Mato. E a mí dame moito coraxe decir isto, porque seguro que máis de unha, máis de dúas, sabedes quen é Bea Mato. Beatriz Mato. Quen é Beatriz? É do PP. Non é un problema de que se do PP, non é un problema de partido. É un problema de que esta señora é, e foi, hasta hai 4 días, a conselleira de Medio Ambiente dos respectivos gobernos de Alberto Núñez Feijóo. Vale. Esta xente que lle vai do lombo se ten igual, que ten que vivir como a voz da auga. Importa un pimiento o que hai mañá. Por que a Xunta, concretamente Rueda, porque o fixo moi especificamente, está a favor deste proxecto? Porque sabe que nun futuro, cando o seu proxecto político, a súa historia política, remate, acabará aquí. Igual que acabou Isabel Tocino en Ence. Vale? Pero, volvo e repito, isto é moi importante. Isto non é unha cuestión de partidismo. Isto é unha cuestión política. E dentro de todos os partidos, evidentemente, hai xente máis boa, hai xente menos boa e demais. Vale? E xente honorable hai en todos os lados. Pero a xente que non o é, hai que decirlo. Vale? Aquí temos a Beatriz Mato, pero temos a Alfonso Alonso e temos a Pepe Blanco. Vale? Cunha consultora facendo lobbying en Europa para que isto tire para adiante. E nesa mesma consultora, ao final non entrou, pero iba a estar o que foi ministro de Consumo de España, do Partido Comunista de España, que se chamaba Alberto Garzón. Vale? Entonces, quero que vexades, é o de sempre, desgraciadamente. Vale? E esta é a leria. E como se combate esta leria? Movilizándose. Non hai tutía. É a forma. Esta xente, e despois veredes, como explicarán aquí a compañera Ana e a compañero Xocas, pensou que viñan a Pailandia. Porque se vedes o estudio de impacto ambiental, que é un estudio larguísimo, infumable, volvo a repetir, un profe, rasquei 4 cursos e xa empecé a ver o que había, imagínate se sabe moito máis. Pois é un estudio de impacto ambiental chapucerísimo. Porque pensaron que ni Dios iba a ler esto. Porque pensaron que iban a un sitio, como tantas veces teñen cacarexado polo tema este de el progreso, que iban a un sitio depauperado, que iban a un sitio deprimido e que, Dios mío, de alma. E nada máis lonxe da realidade. Vamos falar concretamente da miña comarca, pero podelo ver vos tamén na vosa exactamente igual. Que temos dificultades, evidente, pero que temos fortalezas son moitas. Vale, só vos vou a decir dúas para non aburrirvos. Vale, unha da nosa comarca e unha da vosa. A nosa comarca, que non só é a Ulloa, Terramelide, Terrarzúa e Deza, vale, que é a que está máis implicada neste tema, ten un conglomerado de empresas agroalimentarias increíbles, vale? Que se xuntan maioritariamente, vale, na DOP Queixo Arzúa Ulloa. A DOP Queixo Arzúa Ulloa é a primeira DOP en transformación do leite e de queixo de Galicia, pero é a segunda a nivel do Estado español. Iso é moi poderoso, Despois temos outras fortalezas económicas, como, por exemplo, o Camiño de Santiago, vale, que, de feito, está moi afectado por isto. Se o Camiño de Santiago cae, Palas vai non pasar moi mal, Arzúa vai non pasar moi mal, vale? Se non digo a nivel xeral de país, porque, bueno, sería increíble. Que máis? Daqui, que está moi en perigo, precisamente por isto, polo tema de como van quedar as aguas e demais, é a produción marisqueira. É unha cousa, eu supoño e espero que todos seades conscientes deso, pero sempre mo repito, vale? Porque, como decía Goebbels, unha mentira dita 1000 veces convertese en verdade. Mirade, o maior produtor de mexilón do mundo,
xunto con China, é Galicia. E dentro dos produtores de Galicia, o 70% da produción está aquí. E despois veredes, como vos vai dicir Xoque, como vos vai explicar, que isto está en serio perigo. Non só, evidentemente, polo que vai pasar, si ven algo, por moitas outras cousas, evidentemente. Pero non hai que ser moi listo para saber que se a hoja que ven de arriba ven mal, se ven mal. Un vai ter mañeiro que se ven mal cola. Exactamente. Vale. Non hai que ser Einstein. Non hai que ser Einstein. Ok? Vale. Nada, simplemente armadevos, porque o que temos aquí como país, vale, é moi poderoso. Pero toda a vida nos dixeron que éramos pobres. E non é verdad. Non é verdad. O que temos que creernos, o que temos, é desenvolverlo. A miña zona, vale, que é a terra de Melide, ten este poderío agroalimentario. Nós, tanto nós como a vos, principalmente, producides alimento. Que isto é moi poderoso, joder. Isto é moi poderoso. Somos unha potencia alimentaria. Fajámoslo faler e desenvolvámoslo. E é evidente que vamos a vivir moitísima máis xente que o que supostamente vai a dar aquela outra cousa, porque despois vem o correo de sempre dos postos de traballo e ali casi por nada, desgraciadamente. Mirade o que dixo, os postos de traballo sempre son unha cousa seria, ali casi do risa. Casi do risa, porque viron primeiramente que iban a hacer 4.000, que xa, de onde sacas ti 4.000? Despois eran 2.500. Despois, bueno, 2.000 indirectos, 500 directos e 2.000 indirectos. Pero non hai que ser moi listo para ver que teñen en Portugal. Non me vou inventar os datos, paso o INE de Portugal, que además chamase INE, Instituto Nacional de Estatística, e vas a ver que pasa onde está Celvi, vas a ver que pasa onde está Celteixo, si subeu a pirámide poblacional, é todo o contrario. Vai para baixo. E despois, en todas as plantas que ten Alto Portugal, ten 774 persoas contratadas, con 1 millón e pico de toneladas anuais en total. Están dicindo que 400.000 vas a facer 500 cando en todo Portugal só faz 774. Creo que xa non hai por onde poder. Vale. Bueno, simplemente, eu só quero que teñas claro unha cousa. Non quero ser tremendista, ni nada por estilo. Pero isto é grave, vale? É grave para todos e para todas. Porque nos ven a todos e todos no lombo. Vale? Evidentemente non vai vir o apocalipsis, non vai vir o río Ulla con lume, nin vamos morrer a 2 días. Pero aquí está tamén outra cosa da cuestión. Eu, como desarraigado, non vivo na Coruña, eu vivín ao lado de Resol toda a miña vida. Bueno, toda a miña vida non, pero a miña infancia e a miña primeira xuventude vivín ao lado de Resol. Unha empresa que cumple os parámetros, como di, porque só faltaba que aparecera algo ilegal, non? Pois, chicos, eu son asmático, meu irmão é asmático, eu cada vez que había unha descarga en Coruña de carbón sabía sin que mo dixeran. Entón, aquí está aquí da cuestión, non hai que ser tremendistas, pero sí que é certo que non necesitamos este proxecto porque a calidade de vida que temos é moi boa, vale? E non quero, eu concretamente non quero este proxecto porque non nos fai falta. Xa solo por isto creo que non hai moito máis que decir. Vale, vou repetir, é serio, non vai ser a por isto. Pódese convivir ca industria, joder, que den ao de Bilbao. Pero que fixo Bilbao ca industria? Fuera toda. Por qué? Porque quen quere vivir con esa calidad de vida? Pois este é o mismo. E además, e xa para acabar, vale, foron buscar o peor sitio que poidas imaginar para poñer. Que concretamente nun sitio que está que é unha zona de especial protección ao lado da Serra do Careón, nun sitio super especial, cun solo ultra especial que case solo hai nun % da terra, e precisamente por eso
ali hai catro que eu recordo, seguro que haberá máis, plantas endémicas, vale? Que son nas ten ali. Unha delas é a margarida de Barazón, como se chama a margarida de Barazón? Dilo, vale. Bueno, da igual, pero é importante que esa margarida fixo que a autovía se tuvera que cambiar. Pois esperemos que alguén tamén. E esa é que nos vai a salvar, desgraciadamente. Vale, non. Vai nos salvar que todos e todos estemos o 26 en Palas. Eu convido-vos abertamente a que estemos ali todos e todas, porque isto é como se gaña. E non é a primeira vez que se gaña, nin a segunda, nin a terceira. E vos desto sabedes moito. Porque a lei da agricultura de Galicia tamén era isto vai pasar, isto vai, como os poderosos están aí. Non, señores, nós temos moito poder. E temos o que demostrar. Vale, lei da agricultura de Galicia, fora. Mina de Touro, fora, pola presión popular. Mina de Corcoesto, fora. E tamén tiña todo o poderío da Xunta con isto. E como estes moitas máis. Vale, así que, nada, simplemente deixo vos cos compañeros e compañeiras. É que non teño vídeo, Juan. Era para que mirades un poquinho a miña zona, que realmente é moi bonita, pero dá a situación de que eso bonito, que para min é bonito, e o meu paisaxe, que o paisaxe é un recurso moi importante, e isto é o que nos estamos xogando co tema da eucaliptización, pois tamén ten esa outra vertente que vos dixo ao principio, que representa o desarraigo e representa a pobreza de moita xente. Vale, pero bueno, sí que é certo que para min, como eu vivín así toda a vida, é o meu paisaxe. Pero para os meus avós era unha desgracia. E para a miña gai tamén, sabes? Entón, bueno, simplemente quería facer esa comparación do que xa pasou aí 60 anos que nos queren volver a facer agora. Vale. Bueno, nada, que moitas gracias por escoitarme, nada, deixo-vos con Ana Fernández de Conxocas, que vos van a explicar increíblemente ben, xa a nivel técnico, vale, no tema da agua, o tema da biodiversidade, e, bueno, e a exposición increíble de como funciona a vosa ría, que é algo espectacular. Vale. Bueno, pues nada, eu tamén quero agradecer o espacio que nos dades para denunciar isto, xa que non hai, xa que tiña que facer a administración contarnos realmente os impactos, non sei se vai ben isto. Sí, vai ben. Vai ben, non? Os impactos que ten esta fábrica, como eles non o van a facer, pois tivemos que poñernos moitísima xente a ler. Dicen 10.000 páxinas, eu creo que eran máis, pero bueno, moitísimas páxinas e aínda seguimos, non? Neso. Entón, bueno, de entrada así vou intentar resumir rapidamente o que vou falar, descripción do proxecto, localización, a posta en valor, comentaréis as 4 especies que hai, non? Impactos, un resumen de unha diapositiva dos impactos. Como eu digo, este é un monstro moi grande que ten moitísimas patas, vai ocasionar moitos impactos. Impactos na vacía hidrográfica e calidade do río Ulla, e xa por último, que suporá aumentar esa contaminación, porque se vai aumentar, como dixo o compañeiro, xa hai contaminación no río Ulla, pois vamos a aumentar, non? Bueno, moitas cousas xa as comentou Sergio, non? Pero bueno, este é un anuncio que había xa hai 2 anos, do 24 de abril, na páxina de Altri, e sigue a estar aínda no día de hoxe. Bueno, pois, que era? Pois era unha biofábrica de fibras sostibles. Moito bio, moita sostibilidade, moito greenwashing. Ao final, chegou o DOGA o 4 de marzo do 2024 e que nos di que é unha pasteira. É unha pasteira, a fábrica vai ocupar 360 hectáreas e con 2 liñas de produción. A máis potente, a pasta de celulosa soluble, 400.000 toneladas ao ano. E xa, como comentamos, para eso queren 250 millóns de euros públicos dos Next Generation. Pero bueno,
eu creo que vai a ser difícil, creemos que vai a ser difícil que os consigan, porque teñen que xustificar que non van a causar dano a a ningún deses 6. Aquí poño 3 deles. Como decía antes Sergio, uso sostible e protección dos recursos hídricos e mariños. Eso, vamos, o primeiro que non cumple, pero os outros 2 tampouco, ni prevención da contaminación, nin protección e recuperación da biodiversidade dos ecosistemas. Xa veremos por qué. E, que creo que non se comentou, é un proxecto declarado PIE. Que supón? É un proxecto de interese estratégico. Supón, polo tanto, reducción da burocracia, reducción dos prazos e abre a porta ás expropiacións. Moita xente, como contou Sergio, non quere esta industria, pero claro, poderán expropiar os terreos. Bueno, así rapidamente, como falamos, está no corazón da Galiza. Nun principio querían tan só ubicala na finca de Río Seco, pero non lle chegaban, eran 125 hectáreas. Ao final pretenden coller 243 parcelas. Bueno, como falaba Sergio, é unha zona moi peculiar. Representa o 1%, ou seja, só existe 1% a nivel mundial. Hai afloramentos serpentínicos, chámase esta rocha, e aporta aos solos unhas condicións moi especiais, en moitos casos de metais pesados, que conducen a unha especiación e a que se evolucionen endemismos. Grazas a isto, gracias a este solo tan peculiar, hai 4 especies que só existen neste lugar, pero que xa non hai que falar das especies de flora ou, bueno, de aves, de anfibios. Hai que falar tamén dos fungos ou da peculiaridade que ten este solo, que se di que é un laboratorio biolóxico. Moitas destas especies están a estudiar para descontaminación de solos por metais pesados, por exemplo. O sea, ten a nivel científico moitísimo interés e a nivel biolóxico tamén, non? É un espazo de grande valor ambiental que debería de estar protegido, como está ao seu carón a zona de especial conservación Serra do Careón. Bueno, ainda a día de hoxe seguimos a exixir que se incluya dentro da Rede Natura. E ao final o que conseguiron foi intentar por aí, bueno, ahora xa sabemos por que non incluir en Rede Natura, porque queren por aí unha macrocelulosa, non? En canto a ubicación, estas son as 360 hectáreas que vai ocupar, vale? Esta é o que vos comentaba, o LIC, Serra do Careón, está totalmente pegada ao Serra do Careón. Vai, a ver, este é un coro de Porto de Mouros, está en cor amarelo, ahora vos explicarei por que está en cor amarelo. Iso é debido a que está xa cargadiño de contaminación, pero ainda pode estar peor, vale? De aquí sale a captación. En total son 20 kilómetros que van a desfacer o suelo, este suelo tan peculiar que vos comento, e van, bueno, aparte, van a coller moitísimas terras, pero que no momento en que se ten lles den a concesión de augas, eles teñen un dereito de paso das entubaxes, polo tanto, que non lles van a expropiar. Se mirades os planos por onde pasan as entubaxes, cruzan en moitos casos en diagonal as parcelas, e iso non é unha expropiación. E van a ter un dereito de paso sobre esas parcelas, a xente non vai a poder plantar nin árboles nin arbustos nesa zona, non van a poder arar a máis de 90 centímetros, bueno, van a ter pois moitas limitacións os donos desas parcelas durante 75 anos. Aparte, vai haber, van a pasar unha liña de 15 km, bueno, unha liña eléctrica soterrada pola Serra do Careón, que ten esa riqueza que vos comentei edafolóxica. Ademais, os camiños os de obra, a obra vai a durar, non vai a durar, porque non vai a haber obra, pero bueno, duraría máis ou menos 2 anos. Van a cruzar tamén esa zona toda, con a riqueza que hai, que vos comento, biolóxica.
E hai 2 puntos de vertido. Un deles está a 1,5 km de onde corre Porto de Mouros e outro está varios kilómetros augas arriba e é o vertido de Obra. Aí é unha zona onde hai especies, está o mexilón, a margaritífera, de toda esta zona é onde máis mexilón hai, onde maior densidade hai, é unha especie en perigo de extinción. Xa con isto, xa nos fixemos unha idea dos impactos da fábrica de Altri. Aquí vou resumir o que vos digo, quedan moitísimas patas deste monstro, son algúns dos impactos, non? A degradación edafolóxica, impacto a redes natura, especies ameazadas, afeccións ao patrimonio cultural e a paisaxe, está o Camiño de Santiago, hai mámoas, por onde van a pasar en Tubaxe, hai mámoas. Incluso no estudio de impacto ambiental decían, hai 2 que se coñezan, e van a pasar igual a Entubaxe, a ver que fan co estudio de impacto ambiental. Afeccións ao Camiño de Santiago, Castelo de Pambre, Torrentes do Mácara, e despois o impacto socioeconómico, que xa o comentou Sergio, afección ao tecido socioeconómico da comarca, e tamén a vacía de Olla e da ría de Arousa, ou seja, vai haber afección aos recursos mariños debido a contaminación na auga que os vou explicar máis adiante. Aumento da localización, que é o que supón unha perda de biodiversidade, un consumo maior de auga, hai que pensar que dependendo da idade, cando comparamos entre árbol autóctono, o carballo ou o eucalipto, dependendo da idade na que estén, pois máis ou menos pode ser o doble do consumo de auga. É maior perigo e risco de incendios que xa o vivimos. Galiza xa o viviu. Impactos sobre a calidade do ar. Este é, un dos grandísimos impactos. O estudo de impacto ambiental, fixo o que estamos a falar, un estudio moi, non sei como decirlo, moi sesgado, e hai moitas partículas que se van a emitir e que non reportan, vale? Reportan partículas de 10 micrómetros, chamanlle as partículas finas, que son moi perigosas para a saúde, en teorías de 10 micrómetros, e que estiven outro día nunha palestra cunha enfermeira e comentaban as enfermidades, non? Pero eu así por encima, as de 10 micrómetros, según decía ela, son as que se soen absorbémolas polo aire e poñense nos pulmóns. Ácido sulfídrico, isto é o que reportan eles. Ácido sulfídrico que é venenoso e cheira moi mal, dióxido de sofre, óxidos de nitróxeno. Pero que pasa? Que este é un estudio teórico, fixeron un estudio teórico para chegar a decir que van a emitir estes gases e cantos gases van a emitir. Pero que ese estudio teórico fixeronlo totalmente sesgado cun programa informático que xa non está recomendado dende 2016. E non ten en conta, é como se estes gases foran inocuos e non reaccionaran no ar con humidade que hai ou con outros gases que xa hai no ar pola zona que é, pola zona agraria, gandeira, e que xa existen. Entón, se descoñece por completo os outros gases que poden sair desa reacción. E despois non reportaron moitísimos compostos que pola fábrica que sabemos que a van emitir. Entre eles, as partículas máis finas. As partículas máis finas son moi perigosas para a saúde porque entran directamente no torrente sanguíneo. Por exemplo, benzopireno. Benzopireno é canceríxeno e sabemos que se emite no momento en que se queima a biomasa. E na caldeira de biomasa, por exemplo, non puxeron os electrofiltros, que en teoría é o que saca, o que podría quitar e filtrar este benzopireno. E agora xa entro nos impactos sobre a vacía hidrográfica. O que nos decía Sergio, canta auga solicita Altri solicitou unha concesión para uso privativo, a mí pareceme o que decimos, que é privatizar a nosa auga. Máis alá de que consuman, non consuman, solo a usen, dame igual, está aí esa concesión.
e poden facer con ela o que queiran o día que lla den, si lle acaban dando, para 75 anos. Isto xa o comentaron, son 46 millóns de litros de auga ao día. Según eles, tamén fixeron un estudio totalmente sesgado do hidrolóxico, e, bueno, pois dicen que só supón un 1% sobre o Encoro de Porto de Mouros, é mentira, e moito máis, é un 9,2 sobre o Encoro de Porto de Mouros, que nos parece que é un volumen moi importante. Existe auga? Realmente existe auga? Bueno, levamos moito tempo, agora xa estamos a sufrir tamén en Galiza os problemas de sequía. Empeza xa a haber problemas e leva habendo problemas en moitos sitios. Buceando pois no plan hidrolóxico da Bacía de Augas de Galicia e tamén no plan de seca, vimos que hai 19 sistemas de explotación. O río Ulla e ría de Arousa a man dereita, no que estades tamén en Rianxo, que estive mirando, e Rianxo en sí non se abastece do Ulla, pero sí que hai algunha aldea... Sí que se abastece, sí. Pero sí que hai... Hasta Ribeira, incluso. Sí que hai en Padrón tamén algunha toma, estiven... Desde que chegou o Gran Flaga por aquí, pois foi con o fuso agua. Claro, pois abastecedes vos do Ulla. Sí, hai xente que sí. O que pasa é que aínda vai haber máis xente, que cada vez a poboación vai un aumento, hai máis turistas tamén, e cada vez vai un aumento. Pero cada vez tamén a población lle preocupa menos as cousas. A población estamos medio narcotizados, o sea que xa aplanaron antes a cousa. Xa cementaron antes. Bueno, pois hai que intentar mobilizarnos, porque a auga é o que nos queda para un futuro e vamos a chorar por ela. Por lo que vos vou a comentar agora, temos un problema moi grande nesta Bacía, hai un 35% de concellos para os que ahora mismo hai unha problemática porque non se consigue darlles abastecemento e van a necesitar máis captacións do río Ulla. Na actualidade, o que fala, o que di moi, bueno, xocas, non? Que hai 140.000 persoas, entre 140 e 200.000 persoas que están a beber, e según o plan hidrolóxico, hai unha problemática que non hai moitos concellos que presentan déficit durante 2 ou 10 anos seguidos, consecutivos, de demanda para abastecemento. Estou a falar só de abastecemento, non outros usos, nin gandeiros, nin agrícolas. E empeora nun futuro polo cambio climático para o ano 2027 e o 2033. Bueno, isto non se avaliou en absoluto no estudio de impacto ambiental a repercusión que vai a ter sobre os usos de augas abaixo e que, ademais, bueno, só se fixo para hidroeléctrica. O sea, eles analizaron se existía auga para si va a haber algún problema coa hidroeléctrica, non? Parece ser que non. Pero o resto da xente deulles igual, non? O que necesita a poboación deulles igual. E bueno, tampouco avaliou o cambio climático, a diminución destes recursos que está. Hai un numeriño no plan hidrolóxico, vas ali, míralo e botas contas. Non o fixeron, claro. Nin sobre a calidade das augas. Porque a auga sí que cambia. Ou seja, eu bebo auga e ao final, cando a mexo de diferente xeito. Aquí, neste chistes, que ceuselles de por así o sobaco, bueno, pois que estivera mollado, porque por evapotranspiración pérdese moita auga nesta industria. E sí que consume, ten usos consumtivos, é unha industria consumtiva. Por máis que eles o neguen, é así, por definición. En que estado se devolve, pois? Devolvese o 65% despois de pasar pola estación de tratamento. Eu aquí só me vou a meter no que dicen eles, vale? Non vou a falar de outras cousas que, en teoría, por ser a industria que é, deberían de verter e dicen que non verten. Pero, bueno, métome solo no que dicen que van a verter. Este é a calidade esperada, porque é todo teórico, ou seja, é teórico, non se sabe o que van a verter, é a calidade esperada. E aquí sabemos ao que se falaba da temperatura. Estas son tablas do estudio de impacto ambiental. Bueno, para non liarvos moito, vale? Voume quedar coa deste lado. Aquí é cando se sabe se hai contaminación ou non hai contaminación.
unha vez diluída. Isto tamén se fixo cun programa informático que, bueno, que ten moitos déficits, porque, bueno, da igual. Este programa non se podería dar un modelizado a 50 metros, debería de ser a maior escala, pero, bueno, vamos a quedar co que eles din. Voumo creer, non? Según unha lei, segundo a Directiva Marco da Auga, que, bueno, é a lei marco a nivel europeo e que en Galicia estamos obligados a cumplir, e temos eses límites de contaminación, no momento en que solo un parámetro iguala o límite ou o supera, iguala ou o supera, hai contaminación, vale? Bueno, pois eu só me quedo xa cos fosfatos. Eles dicen que cando se dilúan van a quedar en 0,39 e se o límite está en 0,4. É un estudio teórico que este programa pode ter hasta un 20% de erro. Pois eu, vamos, non me creo en absoluto que non vayan a contaminar. O caso é que é así como está o encoro de Porto de Mouros neste momento. A 1,5 km, o encoro de Porto de Mouros casi todos os veráns, porque o verán pasado parece ser que non houbo este problema, pero todos os anos anteriores sí. No momento en que disminúe o caudal, pois ten un estado de eutrofización debido, por exemplo, unha dos contaminantes que vai a facer que isto empeore, que vaya a peor o estado de eutrofización, é o fósforo total, que se verqueran directamente sobre un coro que está a 1,5 km, o sea, está aí a carón. Este límite debería de ser como moito 0,5, pero bueno, non me vou a meter aí. No momento en que se aumenta a temperatura, que se vai aumentar a temperatura, vai haber unha problemática moito máis grande de contaminación. Estas cianobacterias pode haber algunhas que son tóxicas, poden emitir toxinas que poden ser hepatotóxicas ou neurotóxicas, coa problemática que ten isto para a saúde humana e para toda a xente que se abastece augas abaixo. A parte, poden recorrer moitos kilómetros e, bueno, non se sabe ben ata onde poden chegar, non? Bueno, eso é algo que ti estiveches a investigar, non? Bueno, finalmente, que suporá aumentar a contaminación? Porque máis alá que eles digan que vai a contaminar, non vai a contaminar, están a emitir uns compostos orgánicos que vai aumentar a problemática en todo o sistema. Bueno, vai a estar aquí arriba a fábrica. Aquí estamos os encoros. Non é só o encoro de Porto de Mouros o que ten contaminación. Hai dous máis, o encoro de Brandariz e o encoro de Touro. E augas abaixo está o que denominamos a masa de transición, cando o río entra na ría xa. Bueno, aquí temos unha problemática grandísima tamén de contaminación, xa está en amarelo, pero pode empeorar, ou seja, xa incumpre ahora mismo a Directiva Marco da Auga, vale? Está en amarelo, pero ainda pode empeorar a deficiente ou a malo. E creemos, con estes datos, que vai a empeorar, vale? Incumpre por si xa en coro fósforo total, vale? O que vos decía, son eutróficos, pode aumentar as cianobacterias. Pero, claro, a problemática tamén é para o abastecemento. Pode encarecer os custos de potabilización, porque hai, por exemplo, compostos que non calcularon como se vai a diluir, como son os sulfatos. Os sulfatos non se poden eliminar da auga se non é por ósmose inversa. E ese é, vamos, non hai ningún concello que poda asumir o custo de unha potabilizadora con ósmose inversa, ou seja, non se lle ocorre, non sería posible. E, bueno, pois a masa de auga, transición Ulla, na Ría da Arousa, incumpre amonios, fosfatos e nitratos, que son 3 dos compostos que van a emitir. E aquí, bueno, deixei un oco, non o puxen, pero vamos a incumprir a Directiva Marco da Auga, que supón que nos pode multar Europa, a nós. Ou seja, a Augas de Galicia, que vamos a ter que pagar do bolsillo de todos, pois esa multa. Polo tanto, 75 anos, comprometerá a viabilidade ecolóxica dos ríos, dos diversos usos e impactará directamente a medio ou a longo prazo
sobre a ría máis productiva de Galiza. Bueno, ahora aparece o cumprimento da directiva marco. E, bueno, darvos as grazas. Estamos defendendo que queremos o río Ulla que siga así, que siga sin tanta contaminación, porque, bueno, ainda ten, pero sigue sendo un río pois moi como unha gran riqueza, entre elas é un río salmoneiro, sigue a ser, que o que acontecerá se esta fábrica vai para adiante, non? E animarvos a único xeito de paralo é coa forza da xente, e animamos a que veñades a Palas este domingo. Moitas gracias. Bueno, pois, despois desta exposición tan detallada sobre o impacto sobre a agua, que é o máis importante, sobre todo cara a Ría de Arousa, deste proxecto, vamos a explicar moi brevemente como funciona a Ría de Arousa para que vos fagades unha idea do impacto que vai ter esta macrocelulosa en actividade productiva da Ría de Arousa. Entón vamos a ver brevemente como funciona. A ría está orientada orográficamente, a boca da desembocadura do Ulla está ao noreste, non? E a boca da ría, o que dá ao mar, ao océano, está ao suroeste. Entón, o vento dominante que, digamos, fai de motor e fai que funcione a ría como un ecosistema moi productivo, 5 veces máis productivo que o mar normal, digámoslo así. O mecanismo consiste en que o nordés, o famoso nordés, que todos os mariñeiros falan del, con razón, o nordés provoca un desplazamento das aguas superficiais, como indica a flecha superior do debuxo, non sei se vedes. Ese nordés arrastra as aguas superficiais da ría cara afora, cara ao océano, digamos, e ese baleirado da agua superficial provoca que a agua profunda e fría entre polo fondo da ría, entre Sálvora e o Grove, que é a zona máis profunda da ría, entre por aí esa agua fría e profunda, arrastrando, pegada ao chan do mar, arrastrando eses nutrientes que se foron depositando co tempo como consecuencia da degradación aeróbica en materia orgánica. Non? Todos os seres vivos que viven no mar morren, se descompoñen, e esa descomposición dá lugar a uns sedimentos que se depositan no fondo, que son os nitratos e os fosfatos, que son arrastrados por esa corrente fría e profunda que ven do mar aberto, do océano, e que entra na ría. Non? E que así como entra polo fondo, vai entrando e vai virando cara á esquerda, porque vira todos os líquidos e todos os gases que ascenden no hemisferio norte, xiran en sentido antihorario, como as borrascas, igual. Ao mirades o mapa do tempo, ponen as borrascas virando en sentido antihorario e os anticiclóns virando en sentido horario. Vale? Todos os fluidos que ascenden, sesan líquidos ou sesan gases, viran en sentido antihorario e no noso caso igual. As aguas profundas entran e así como entran van virando e saen pola cara norte da ría, ou seja, por onde estamos, cara fora, en sentido antihorario. Eso é como funciona. Isto é o mismo pero no horizontal. O sea, que pasamos, vamos a ver. Isto é o que se denomina afloramento, isto que acabo de explicar. Por que se chama afloramento? Porque realmente esa agua fría e profunda que entra na ría e que arrastra eses nutrientes, entra e se, digamos, ascende á zona onde dá a luz, ¿no? E activa a cadea alimentaria. Comeza a multiplicarse o fitoplancton e o zooplancton e iso activa moito a cadea alimentaria. Ese afloramento é o que está debilitado polo descenso do nordés, de acordo? Hai estudos, hai máis, igual de hai 15 anos aproximadamente, que constatan que este nordés está debilitado. Se pensa que o motivo fundamental é o cambio climático.
Entonces, este descenso do Nordés que trae consigo? Trae consigo dúas grandes consecuencias. A primeira, hai menos afloramento, por tanto, hai menos alimento, de acordo? Por tanto, os bivalvos, que son un eslabón moi importante da cadea alimentaria e que son un recurso productivo fundamental para a Ría de Arousa, están menos gordos, digámoslo así, están máis débiles, teñen menos enerxía, porque teñen menos alimento, son como nós. Como están máis débiles, son máis sensibles. Pases o mesmo que nos pasa a nós. Cando somos débiles, ou somos maiores, ou o noso sistema inmunitario se debilita, pois somos, digamos, pasto de especies oportunistas, como as bacterias, como os virus, ou, no caso dos bivalvos, se ven un desencoro como os que están facendo, esas aguas que botan en plan brutal, ¿no? Que vai pasar? Que eses seres vivos que están debilitados van morrer con moita maior facilidade, de acordo? Por tanto, a mortandade do marisco está relacionada coa súa debilidade. E a súa debilidade está relacionada co, digamos, a escaseza de alimento. E a escaseza de alimento está relacionado con que hai menos Nordés. Situámonos. Esa é unha das grandes consecuencias. Cal é a outra? A outra é que, como decíamos antes, o aire, o vento do Nordés arrastra a agua superficial e entra a agua do afloramento, ¿no? A profunda. E iso dá lugar a que as aguas da ría se renoven. Estamos. Se o Nordés diminúe, como está acontecendo, hai menor renovación das aguas da ría. De acordo? E se hai menor renovación das aguas da ría, que vai acontecer? Que a contaminación, a mesma contaminación que hai 20 anos non ocasionaba tanto impacto, agora ocasiona moitísimo máis impacto. De acordo? As estacións depuradoras, os vertidos das conserveiras, en fin, podemos poñer as casuísticas que queiramos. As empresas que hai todas que verten ao río Ulla, todo eso que chega a ría, ao final, vai agora a ter moito máis impacto que hai 20 anos. Por qué? Pois porque a renovación das aguas da ría é menor agora. Entendimos agora? Isto. Que está pasando agora? Isto que acabo de explicar. E entón, seguimos. Tamén afecta as baixadas de sanidade, afectan máis. Estas son as distintas especies dos distintos recursos que se agochan a distintas profundidades. Seguimos. E entón aquí temos o que producimos. Que pasa coas tabas de produción dos distintos recursos que reflicten isto que estou dicindo. Reflicten que a produción dos distintos recursos marisqueiros da Ría de Arousa, dos distintos bivalvos, veñen en caída libre, máis ou menos, desde o ano 2015, depende do recurso, 2015-2014. Isto sería o caso de que era? Da babosa, este é o caso da fina, este é o caso da rubia, que empezou un pouco máis tarde, sí. Este é o caso do mexillón. Paramos aquí un momentiño. Aquí se ha incluído o último anuario de agricultura do 23, os datos oficiais. Todos son datos oficiais, vale? Os dos bivalvos en xeral son de Pesca de Galicia e os de o mexillón son dos anuarios de agricultura. Aquí vedes o mesmo. Que pasa? Que se dá con menor intensidade, non é tan pronunciada a caída, pero sí que é preocupante que nos dous últimos anos, tanto no 23 como no 22, hai dúas caídas sucesivas, ¿no? A do 23, redondeando, ven a ser un 20% menos a produción que no 22, sempre me estou referindo a Ría de Arousa, e no 22 é o 12,5% con relación ao 21. Por tanto, máis ou menos, producimos agora un tercio menos de mexillón que no ano 20, de acordo? O sea, que estamos en unha situación moi preocupante. E por que é preocupante no caso do mexillón? Porque o mexillón ten unha alimentación máis diversa, podes alimentar de materia orgánica particulada,
vive pendurado en medio da ría, por tanto, non lle afectan tanto as baixadas de salinidade, porque as cordas, bueno, están penduradas, como vos sabedes mellor que a min, e, por tanto, e ademais é un recurso, é un ser vivo máis resistente. Máis resistente históricamente, o mexillón incluso se ten utilizado para depurar aguas residuais. Quero dicir que é un ser vivo tremendamente resistente. Por tanto, chama a atención os problemas que están aparecendo de que non se amarra ben as cordas, de que ten unha debilidade estructural moi grande, que se producen desprendimentos das cordas moi grandes, como os baterios saben perfectamente, mellor que a min, e que se dá esa falta de crecemento que está relacionado co que dixen antes, ¿no? Con que non hai alimento. E que os seres vivos, todos os seres vivos, todos os bivalvos, por tanto, teñen prioridades, e a prioridade principal dun ser vivo é protegerse e sobrevivir. Por tanto, facer cuncha, no caso dos bivalvos, e facer desoves, digamos, producir desoves. Pero o de facer viandas é outro tema. Seguimos. Como afectar Altri a Ría da Arousa? Xa explicou Ana perfectamente o tema da auga. É unha cousinha, polo de antes. Sí. Mira, vende o gráfico que estás enseñando de antes, non? O de antes? Sí, ese ou calquera dos que queres montar postado antes. Sí. Eso que se fai en caída libre. Sí. Vale. O sea, que o futuro que temos é moi jodido. Claro, a cuestión, sí, efectivamente. Nos, de feito, desde a Plataforma en Defensa da Ría da Arousa, levamos... Con eso que está marcado aí, en 5 anos estamos, bueno, 5 menos xa. Claro, vale. Bien. Cal pode ser a solución? Vale. Nos, desde... Eso é o que te vou contar. Nos, desde fai xa moitos anos, desde fai como mínimo 10 anos, levamos, e aquí estades moitas persoas que, bueno, que participaxedes nas rodas de prensa, está Miguel, estades vos, os bateiros, participaxedes en rodas de prensa donde denunciamos a situación de caída libre. Vimos denunciando desde que comezou a producirse, porque nós facemos un seguimento todos os anos de como vai a produción. E desde máis ou menos o ano 2014-2015, empezamos a ver como esa produción baixaba. E comenzamos a dar a voz de alarma. E dixemos, hai que facer estudos, hai que analizar que pasa na ría máis productiva de Galicia. Temos un tesouro, temos que proteger ese tesouro. Temos que potenciar que este tesouro podamos pasarlo ás xeracións vindeiras para que podamos vivir dignamente desta ría como estamos vivindo na actualidade. Pero a Xunta non nos fixo ningún caso. E a día de hoxe, cando xa estamos no límite do precipicio, a Xunta sigue mirando para outro lado. Eso é a triste realidade. E eu diría isto, dame igual quen este no goberno, que partido político. Dame exactamente igual. Vos coñecedesme e sabedes que o faría. E isto é a verdade. A Xunta pasa da ría. A Xunta non está facendo os seus deberes, non está cumplindo as súas obrigas legais. Ten todas as competencias no tema de marisqueo. De acordo? Ten todas as competencias, ten todos os instrumentos para poder actuar sobre a realidade. Como se pode explicar que a día de hoxe non este feito un estudio interdisciplinar realmente potente para analizar as causas deste debalo productivo? Como pode ser que se esa plataforma en defensa da Ría da Arousa a que este describindo os eixos máis importantes do que está pasando? Cando a Xunta ten investigadores, ten centros de investigación, ten recursos humanos, ten medios materiais moito máis potentes que a plataforma en defensa da Ría da Arousa. Cal é o problema? Que non hai vontade política de resolver o problema. E por que non hai vontade política? Pois eu teño unha dúbida, e o plantexo como dúbida. E é que eu creo que queren cambiar de modelo. Sinceramente, é un pensamento meu e de moitos compañeros e compañeras da plataforma que nos acompañan, mariscadoras e bateiros, e ás veces chegamos sempre a mesma conclusión. Queren nos botar da ría. Queren que nos vayamos, que as concesións decaian para poder
meter o que eles quixeron sempre meter, coa lei da acuicultura. Acuicultura industrial. Esa que dá igual que o mar este podre porque vai producir igual. De acordo? Estamos? Eso é a única explicación que ten. Eso é a única explicación que ten que na situación actual queran meter unha macrocelulosa na cabeceira do río Ulla. Si non, que explicación ten? Non entendo. A quen beneficia esa macrocelulosa? Si non beneficia nin a zona do interior de Galiza que vive, como acaban de explicar Sergio e Ana, da agrogandeiría. Unha tasa de paro 2 puntos por debaixo da media de Galicia. Que se di pronto. Unha estrutura potentísima de pymes, de pequenas empresas no sector agrogandeiro, de transformación e incluso en ecolóxico moi potentes. Como se pode explicar eso? Cando saben que aquí hai 2.319 bateas e hai o 45% das mariscadoras de toda Galicia. Como se pode explicar que estén tan desnortados? Bueno, eu deixo esa pregunta. Decías que instrumentos, como se podría revertir esta situación? Non é o objetivo desta charla, pero vou dar un par de pinceladas. Un dos mecanismos sería ter en conta que hai menos renovación das aguas e ser máis exixentes nos parámetros de contaminación. Aí é de sentido común, eu non estou inventando nada. Se eu teño un medio que basa ao seu funcionamento en que se renovan as aguas e se renovan menos as aguas, eu teño que coller os parámetros legais de contaminación, por exemplo, as autorizacións ambientais integradas, sacar unha norma, porque teño capacidade legislativa para emitila, que diga que na situación actual, debido a que hai menos afloramento e hai máis debilidade dos bivalvos, a Xunta de Galiza acorda o seguinte: cambio nos parámetros de calidade das aguas. Traca. Exixencias para as autorizacións ambientais integradas. Traca. Ao mesmo tempo pode abrir unha liña de subvencións para as empresas para que resolvan o problema. Me explico? Eu non estou dicindo fundir o que temos ni moito menos. Eu estou dicindo que é de sentido común e teñen os instrumentos para resolver o problema. Igual que os teñen para resolver o tema histórico deste país das estacións depuradoras de aguas residuais. Creo que é máis fácil botarnos a nos fora que... Efectivamente. Claro. Entón, a cuestión é, isto é un problema moi grave que temos. E temos instrumentos. E temos que sentar, eu creo que é unha situación tan seria que debería de ser algo que motu propio a Xunta dixera: sentémonos a falar, todos os partidos. Isto é un problema de país, é un problema do conxunto da sociedade. Temos todos que botar unha man, non somos enemigos, somos os que convivimos neste país. Tenemos que solucionar os problemas entre todos, digo eu. Sentarse, pedir apoio a todas as administracións, a Europa, ao Estado, e como seres racionales e con visión de futuro, poñer as bases dun acordo de país para salvar o mar, para salvar o noso mar, para salvar o noso sector marisqueiro, porque é un eixo vertebrador deste país. Vertebrador no económico, vertebrador no cultural, vertebrador no turístico, no gastronómico, no identitario, na paisaxe, en todo. Entón, claro, es que me estou indo de arte. No, pero é o mismo tema. Entón, a cuestión é, ti que dis, que solucións hai? Pois as que che estou dicindo. Se eu baixo, o sea, son máis exixente nos parámetros e controlo a contaminación, pois amortizo o problema da renovación das aguas en relación á contaminación, non? Xa, pero por que se me equivoco? É verdade que deixaron verter máis vertidos a unha fábrica? Hai unha dúbida? Sí. Bueno, vamos a ver. O tema dos vertidos das fábricas é un tema histórico.
Vos sabedes que temos problemas con Gealsa, vos sabedes que intentamos que resolveran o problema, non hubo forma de que o resolveran. Vos sabedes que ese problema é un problema histórico. Quem controla eso é Aguas de Galicia, que é unha entidade público-privada que depende da Xunta de Galicia, que ten capacidade inspectora e controladora dos vertidos. E claro, todos sabemos que a Xunta de Galicia non mira igual a un empresario que a un mariñeiro que se esqueceu o raño no barco, vale? O mariñeiro que se esqueceu o raño no barco, pois se mete un bo paquete. A empresa que contamina, pois, bueno, daquela maneira. Desde logo non proporcional e non é disuasorio. Hai unha filosofía de que contamina paga, pero non se cumple. E como non se cumple, é máis fácil contaminar, entendedes? Se non, as empresas, as depuradoras, teríanas en perfecto estado. Porque se lle cae unha multa que lle cae o pelo, pois lle merece a pena solucionar o problema que ten na depuradora. De acordo? E como eso todo. Entón, o tema da contaminación é moi importante. O tema dos desencoros é moi importante. Por que non se resolve o problema dos desencoros? Porque non hai vontade política. Que lle costa a Xunta, que ten todas as competencias, sacar unha norma que diga que os desencoros se teñen que facer obrigatoriamente, progresivamente, en vez de golpe, tendo en conta as condicións meteorolóxicas que na actualidade son moi previsibles, con unha precisión bastante grande, e que, sobre todo, os desencoros se fan en mareas altas, porque vivimos en Galicia, vale? Non vivimos ni en Asturias ni en Extremadura, porque a normativa de desencoros está copiada do resto de comunidades autónomas que non teñen mar. Non existe o mar en a normativa de desencoros en Galicia. Non se ten en conta ese factor tan fundamental. Con que a Xunta decidira cambiar a normativa e obrigar a todo eso, estaría o problema solucionado. Pero non fan. Entendedes o que quero decir? Eso que significa falta de vontade política. Eso que significa que pasan de nós como da merda. Dito así claro e vasto. Que só nos fan caso cando petamos na mesa, por desgraza. Cando facemos o esforzo de patear todos os sitios, de explicarlle a xente o que pasa e de mobilizarnos e de ir ali a petarlle na cara, no fuciño, que é o que tenemos que facer con Altri, ir ali a petarles. Porque é a única linguaxe que entenden. Co fácil que é resolver os problemas, co fácil que é dialogar. Hai unha cuestión fundamental. Para resolver calquer problema é fundamental o diálogo. A Xunta de Galiza dialogou co sector do mar para resolver algún problema. O tema da mesilla, a sopapos. Todos os problemas a sopapos. Ou a pasar. O desencoros, miran para outro lado. O do outro, bueno, que vos vou decir eu vos? Ese é o problema. Os problemas resolvense dialogando. Pero dialogando tranquilamente, sin medo a que outra persona te diga algo que a mellor ti non esperas, pero que é razonable. Me explico? É que o problema é eso, non hai unión para ninguna cousa. Xa entre calquer colectivo van 4 ou 3 e o resto non se movilizan. Sí, pero aquí o problema é o que fai a Xunta. Eu entendo que a xente este desmotivada. O entendo porque, a verdade, cansa moito. O sea, está un problema, logo con outro, cansa. Pero temos que comprender que só nos van facer caso se nos juntamos todos, se deixamos a un lado as nosas diferencias, se colgamos na entrada da casa cando entramos o noso abrigo, a nosa pequena diferencia co do al lado, que seguro que a temos, tamén a teremos cos membros da familia, sin embargo vivimos todos juntos e nos queremos, me explico? O sea, vivimos no mismo país, podemos pensar distinto, pero abordemos colectivamente os problemas dialogando, non sei se se entende. Porque é a única forma de solucionarlos.
Eso é en relación a tua pregunta. E agora sigo. Entón, seguimos. Seguimos. Bueno, no, estábamos aquí. Bueno, estábamos en que o da agua, xa explicou moi ben Ana. Está constatado pola bibliografía que, como decía moi ben Ana, en relación ao benzopireno, as celulosas son grandes produtoras de hidrocarburos aromáticos policíclicos. Ese nombre tan raro agrupa a un grupo de sustancias que son disruptores endocrinos. Eso que significa? Pues que altera o metabolismo de todos os seres vivos, incluídos os bivalvos e incluídos os humanos. Producen, bueno, son factores de cancro, son mutaxénicos, en fin, son unha maravilla. Ese conxunto de compostos químicos que se chaman así, o ese, que se reconocen por ese acrónimo, HAP, pues esos se producen sempre que se, digamos, destrue ou transforma ou se altera a materia orgánica a elevadas temperaturas, como é o que fan en la celulosa cos produtos de materia orgánica da madeira, vale? Entón, eso que significa? Que a auga que imos beber, esas 145.000 persoas, máis esa poboación flotante estival, pois vai ter hidrocarburos aromáticos policíclicos, vale? Porque eso non se nas, digamos, nas estacións potabilizadoras non se pode digamos, reter, a non ser que se teña un sistema de potabilización moi desenvolvido. E logo vai a pasar outra cousa, que vai haber menos agua no río Ulla. Por tanto, se hai menos agua no río Ulla, como decía moi ben Ana, unha das características das celulosas é que disipan agua, ou seja, son grandes consumidoras de agua. Ese diferencial que é entre o que botan e o que collen é debido a esa perda e esa imaxe de todas as celulosas que aparecen como unha nube de vapor, ¿no? Que se ven nas fotos, vale? Bueno, pues é vapor de agua que constantemente se está evaporando, evapotranspirando a atmosfera. Por tanto, vai haber menos agua e esa agua do río vai vir máis contaminada, de acordo? Eso que dixeron eles na prensa, de que eles botan agua mellor que acollen, eso non o cree nin eles, vale? Porque se eles botaran a agua mellor que acollen, Cobrarían. volverían, aparte de que nos cobrarían a nós igual, volverían a usar a agua, me explico, e non gastarían os cartos. Por tanto, ese sofisma é falso. O sea, é unha afirmación falta de argumentación e falta de sostén. Non poden botar ao encorro de Porto de Mouros agua mellor que acollen por razóns obvias, porque senón volverían a usar esa agua. Seguimos. Isto é bastante interesante. Isto é unha diapositiva dun informe dunha empresa consultora. Antes de que cambies falando da agua. Sí. Esa agua que va a verter tamén vai máis quente. Efectivamente, sí, efectivamente. Eso, si aquí estamos poniendo grito no cielo porque sube a temperatura do mar medio grado, vai vir, o agua do Ulla vai vir a máis temperatura. Vai vir a máis temperatura a agua do Ulla. Porque, como moi ben decía Ana, van a botar a auga eses canto eran? 30, non? Pero eu creo que nin o saben. O sea, é o límite. Sí, bueno, é o límite. Eles van, a todo van o límite. E o límite que poden botar é 27 grados. Sí, pero a cantidad eran 30 o que botan, non? 30.000 metros cúbicos diarios. Eses 30.000 metros cúbicos diarios que botan a 27 grados son un problemón. Son un problemón para o conxunto do río e son un problemón para a vida no Ulla, non sei se me explico. Sí. Por qué? Porque ao subir a temperatura, o oxígeno disolto na agua escapa, vale? Eso está estudiado. Hai un gráfico que relaciona a temperatura da agua coa difusión do oxígeno atmosférico na agua.
E canto máis subes a temperatura, máis baixa o oxígeno, de acordo? Porque un gas que está difundido na agua, estamos. Se subes a temperatura, escapa. Eso entendedes, ¿no? Entón, eso significa que se eles botan agua a 27 grados centígrados, vai haber menos oxígeno na agua. De acordo? Se eles botan materia orgánica, botan nitratos e botan fosfatos, temos baixada de oxígeno, nitratos e fosfatos, é o ecosistema ideal para que se multipliquen as cianobacterias que decía Ana. As cianobacterias son oportunistas e en esas condiciones, digamos, se producen eses blooms, esas multiplicacións masivas de cianobacterias que teñen micotoxinas, que teñen toxinas que afectan a todos os seres vivos en xeral, e ao ser humano en particular, e ao fígado e ao cerebro singularmente. Vamos, veneno, unha palabra. Exactamente. Entón, é importante e vou pasarse aquí, logo volvemos sobre a temperatura da agua, este informe, porque este informe do ano 2019 é un informe que presentou ENFE dunha consultora que se chama POIRI, unha consultora finesa que se chama POIRI, que firmou o informe no ano 2019 e que presentou no contencioso que tivo ENCE co Concello de Pontevedra polo tema da prórroga que lle deu o Rajoy cando estaba en funcións por 75 anos, vale? As grandes industrias danlle concesións por 75 anos, aos bateiros e demais. Despois pide a Pedro Sánchez. Eso depende da escala social. Eso, por estatus. A aristocracia 75 anos. Logo, bueno, a servidume e tal, pues, menos anos. O que quero decir é que neste informe POIRI afirma dúas cousas moi importantes. POIRI é a consultora a que pagou ENCE para facer este informe. Ten importancia, e utilizo este informe de POIRI, porque POIRI firmou isto no 2019, pero no 2021 xa se chamaba AFRI, o sea, cambiou de nome. E en 2021 firmou un contrato con Altri para facer o proxecto da macrocelulosa que van colocar en Palas. Vale? Por eso ten especial importancia que desvelemos o que opina a propia empresa que diseñou, que proxectou e que fixo todo o papeleo para que se instale Altri en Palas de Rei, o que opina a mesma empresa 2 anos antes de firmar o contrato con Altri. E dice estas dúas cosas que di aí. El consumo de agua nas fábricas de celulosa mantense nun rango constante independentemente da edade tecnolóxica da fábrica e da capacidade de produción das plantas. Da igual que produzan 20.000 toneladas de celulosa, que produzan 100.000, que produzan 400.000 ou que produzan o que queirades. Sempre hai unha constancia en a dependencia da agua das fábricas de celulosa. Sempre. Precisan, como mínimo, 30 metros cúbicos por tonelada. Vale? E as melloras tecnolóxicas, ao mellor, baixan un pouquinho. En vez de ser 30, poden ser 25 porque son o último grito. Vale, pero sigue sendo un mogollón de agua. Me explico? Dependen todas da agua. Seguimos. E nestas conclusións deste informe de POIRI, que, insisto, é a mesma empresa que diseñou a fábrica de celulosa de Altri en Palas de Rei, din: non existe en Europa unha planta moderna que conte un sistema pechado de circulación de agua. E nos explica por qué. Os circuitos pechados presentan dificultades porque xeran poboacións de microorganismos que deterioran a maquinaria. Esto vi no segundo parágrafo. Polo que o sistema pechado precisa ser reaberto, limpado a intervalos regulares e, por tanto, o efluente que bota, ou seja, a contaminación que bota para fora, vai moito máis concentrada e produce moito máis impacto. De acordo? O sea, que nos din dúas cousas. Non hai sistema pechado de celulosas
dependen da agua sí o sí, e hai un problema de vertido, de vertedura, de contaminación que precisan diluir para producir menos impacto. Como será? De acordo? Seguimos. Isto é un gráfico de distintas celulosas do mundo, en particular de Europa. Hai máis gráficos, xa máis diapositivas con máis de empresas, pero escollen esta porque é de Europa e nos dá un dato fundamental. Todas as empresas de celulosa do mundo precisan un medio receptor do vertido, da vertedura, que sexa voluminoso. Por qué? Porque teñen que diluir o vertido. Porque botan moita merda, falando en plata. E como botan moita merda, teñen que diluirla moito. Non lles vale un río casivo. Entendedes? Non lles vale calquera cousa. Ou botan ao mar, ou botan a un río moi potente. Vale? Bueno, pois aí están todas as fábricas. Que ou botan ao mar, ou botan a un caudal medio receptor de un río moi potente. En ningún caso do orden do río Ulla. Me explico? De feito, tanto no informe desta consultora como no da outra que presentou ENCE contra o Concello de Pontevedra, que se chamaba a consultora IDOM, afirman taxativamente as dúas consultoras que en Galiza, na nosa terra, non se pode colocar ninguna celulosa a non ser no río Miño, que é o único grande que temos, que hai de Caixón. É o único que ten caudal. Dino así taxativamente. Pero eso dino no ano 2019. No ano 2021, Chequemán, Altripón aos cartos, e eles colocan a celulosa hasta en calquera casa que non sexa casa do señor Rueda ou de calquera... Como pode ser que lle permitan hoxe en día, como pode ser que permitan botar agua dese tipo a un encoro que vai para baixo e que abastece e bebe xente? Efectivamente, además un encoro que, como os acaba de decir Ana, está eutrofizado, o sea que ten pouco oxígeno e moitos nutrientes, e crecen, medran as cianobacterias, sobre todo na época estival. O sea, de feito, seguimos. Bueno, isto tamén é moi interesante. Isto o fixo un investigador do Centro de Malvegondo, un enxeñeiro agrónomo con datos oficiais do río Ulla, e recolle o caudal do río Ulla en os meses de agosto e setembro, en agosto é en azul, en setembro é en vermello, desde 1980 ata 2020, 40 anos, que nos sirven para saber en que sentido vamos. En que sentido vamos. O caudal do río vai en sentido descendente. Por que vai en sentido descendente? Porque estamos no cambio climático. Por tanto, dentro de 75 anos, como vai ser? Pois alá no cu do mundo, o sea, abaixo de todo, vai estar seco o río. Como se ocurre a alguén facer un proxecto destas características para ubicalo nun río que non ten capacidade de dilución do vertido da celulosa e que ademais está constatado con datos oficiais que no período estival non ten capacidade de dilución? A liña de dilución é a liña de intervalos discontinuos, esa que aparece en horizontal, en paralelo. A liña vermella, esa. Vedes que a capacidade de dilución desde 2011 para cá xa non a ten, no período de agosto e setembro. Pero é que a tendencia co cambio climático cal é? Que o período estival cada vez vai ser máis amplo. O estades vivindo, o estamos vivindo.
Empezará o verán antes e rematará máis tarde. As secas serán máis intensas e máis extensas. De acordo? Esa é a tendencia. Por tanto, isto, como moi ben dixo Ana, non se tivo en conta. Non se tivo en conta cando se está dando unha concesión para 75 anos, non se tivo en conta o escenario de cambio climático. Cando nos lo están dicindo todos os días no telexornal. Non se enteraron. Ou non se queren enterar. Depende para que sea. Efectivamente. Exacto. Exacto. O mellor de todo é que todo isto pagamos nós, Efectivamente. A ecoloxía convirteuse nun negocio. Ahora a ecoloxía é un negocio. O que é verde é máis caro, pero non é verde de verdade. Está claro. Seguimos. Sí, esta é o mesmo que eu dito de outra forma. Isto xa o dixo Ana, ou seja, Augas de Galicia recoñece que está eutrofizado no período estival desde o encoro de Porto de Mouros ata o encoro de Touro, todo ese tramo en amarelo e vermello, encoro de Porto de Mouros, encoro de Brandariz e encoro de Touro, toda esa auga que está, digamos, estancada, que está, digamos, medio paralizada por eses encoros, por tanto, que non está en movimento, a auga en movimento se oxixena, pero a auga estancada vai por unha banda, ten moita máis superficie, o encoro de Porto de Mouros non é un encoro de V, non é un encoro feito en un río tipo Cañón, donde hai moita profundidade, non. O encoro de Porto de Mouros é todo o contrario. É un encoro que ten moitísima superficie, que poden courar moito, pero moitísima superficie de agua. Iso que significa? Que a insolación do verán ten moito máis impacto, de acordo? Estamos. No verán, esa masa de agua absorbe moita máis enerxía calorífica que o encoro de, que sei, de Frieira, do Miño. Digo do Miño porque eu son do Miño. E pensei máis ou menos os encoros, que os encoros fíxenos, non? O encoro este ten moitísima máis superficie e, por tanto, se quenta antes agua. Que impacto vai ter eses 27 grados a sumar a esa temperatura da agua debido á insolación? Moitísimo. Seguimos. Eles mismos recoñecen no informe Fitoplancton que desde xullo a setembro hai cianobacterias, pero non sacan ninguna conclusión, simplemente o sinalan. Hai. Vale. Eles mismos din que hai especies de microbacterias que son produtoras de toxinas, como a microcistina aeruginosa, vale? A microcistis, perdón, aeruginosa, que é a que produce microcistinas, ¿no? Que quero decir con isto? Que están recoñecendo unha obviedade. Hai eutrofización en todo ese tramo do río. Se eles engaden temperatura e nutrientes, que vai pasar? Que vai haber máis eutrofización. E durante máis tempo. Porque as fases latentes das cianobacterias, que cando non hai eses blooms, eses crecimentos explosivos, pasan cando non se dan as circunstancias, cando hai moito oxígeno na agua, cando non hai insolación, cando os niveles de nutrientes baixan, esas cianobacterias pasan a un estado latente. Que significa que aparentemente desaparecen, pero están aí, no fondo. Cando se volven a dar as condicións, outra explosión. Actívanse. De acordo? Que vai pasar? Que eso vai afectar a vida do río. A vida do río e a riqueza do río depende do oxígeno e da falta de contaminación. Se hai moita contaminación e pouco oxígeno, estamos matando o río. Se subimos a temperatura da agua, estamos matando o río. Especies como as que dixo Ana, a troita, o reo, o salmón, eso desaparecerá. Eso de que é un río salmoneiro e troiteiro, desaparecerá. Formará parte da historia. Por qué? Porque non teñen un rango moi limitado
son moi exigentes, son especies moi exigentes en oxígeno e en temperatura, de acordo? Por tanto, estamos afectando a todo un ecosistema, pero que está relacionado coa ría da Arousa. Non é un ecosistema afastado, separado, estanco. Non sei se se entende. Está interrelacionado. Que significa eso? Que vai afectar a calidade ambiental da ría da Arousa. De unha forma directa e drástica. Si a ría da Arousa está mal agora, cando monten isto, é como cando lle dan, en fin, os santos sacramentos a un enfermo que se vai a morrer. Exactamente o mesmo. Vale? É como a despedida. Porque non aguanta. Non aguanta porque a Xunta non fai nada para resolver os nosos problemas e se ainda por riba, o único que fai ponernos esta macrocelulosa, a conclusión é clara. Acaban con nós. De acordo? Seguimos. Isto é o efecto da temperatura no crecimento das cianobacterias. Decíamos que a microcistis auruginosa, a aeruginosa era que había, ¿no? Bueno, pues aí vedes como medra cando sube a temperatura. Son distintos lagos, isto é un estudio científico, pero vale, é un estudio do ano 2018, que me pasou Ana, por certo, e que eu dixen, joder, pues isto é, vamos, a foto que vai pasar. Vamos, suben a temperatura e mirade como medran as cianobacterias, ¿no? As cianobacterias medran coa temperatura, eso di esta revisión bibliográfica do ano 2018, coa temperatura e co o nitróxeno e o fósforo, vale? Con eses dos nutrientes, en forma de nitratos e fosfatos, como esa, con eses dos nutrientes e con temperatura, as cianobacterias fan majas. As cianobacterias teñen que ver con ese color verdoso que sería no encoro, non? Sí, efectivamente, sí. Tamén ao mellor teñen que ver cas algas do mar. No. O sea, non? No, bueno, no. Son seres un pouco raros. Son moi antigos, as cianobacterias son moi antigas. Son as responsables de que a atmósfera cambiara o sea, que na formación da Terra se formara o oxígeno. O sea, o oxígeno apareceu da man das cianobacterias. Pero eso hai 3.500 millóns de anos. Pero quero dicir que sigue existindo, son uns seres vivos moi antigos. Eso é se alguén ten un estanque na casa, no inverno, non fai falta filtros, nin mover agua, nin nada. Está agua como un cristal. Parece o sol no verán, si ten horas de sol, si está a sombra, se sabe. Como lle dé hora de sol, agua, nin filtro movendo, nin nada. Eu teño un filtro, sí, está ben, agua, pero muchísimo máis turbia, máis verdosa. O problema é que esas cianobacterias teñen toxinas dentro. Bueno, depende da cepa, por isto é unha cousa aleatoria, e teñen toxinas que son moi perigosas para os seres vivos, vale? Esas toxinas liberanse cando esas cianobacterias morren, porque se rompe a membrana da bacteria e entón saen ao exterior. Ou tamén cando algún bárbaro intenta matar as bacterias con sulfato de cobre, por exemplo, botan sulfato de cobre e o sulfato de cobre tamén produce a ruptura desa membrana e liberan as toxinas. Esas toxinas son moi perigosas e, vamos, producen danos en todos os seres vivos, de acordo? E evidentemente non temos un sistema de depuración de aguas que nos permita depurar esas toxinas, de acordo? Son unas moléculas moi perigosas. Seguimos. Estos son exemplos de toxinas, e en función da especie. Son distintas moléculas de toxinas en función da especie. Seguimos? Hai moitas. Nada, seguimos, que nos complicamos. Efectos na saúde. Efectos na saúde. Ninguén nos di, ni no estudio de impacto ambiental, ninguén nos di que calquera celulosa ten efectos na saúde pública. De acordo? De feito, sabemos, por ENCE, que a instalaron na época de Franco, na década dos 50, ¿no? Que desde que se instalou, o sea, hai máis de 70 anos, nunca se fixo, por parte de ninguna administración, ningún estudio epidemiolóxico, de acordo? Por qué? Porque non queren poñer en riba da mesa as consecuencias que ten para a poboación a existencia desa fábrica. Vale? Ningún goberno
ninguna administración nos 70 anos de vida industrial de ENCE en Pontevedra, entre Pontevedra e Marín, dous núcleos de población bastante grandes, ninguna administración tivo a honestidade de encargar un estudio epidemiolóxico que avaliara serenamente o impacto na saúde desa empresa. Por tanto, estamos en un país moi triste, ¿no? Moi triste, que non sexamos capaces de recoñecer ni siquiera os problemas que temos. Non somos capaces ni siquiera de mirar aos ollos os problemas. Antes de resolver un problema hai que mirar aos ollos os problemas. Pois non, nos poñemos unha barreira para non mirar aos ollos os problemas. Coa Ría de Arousa pasa igual. Non vamos a mirar os problemas. Vamos a mirar para outro lado. Con o impacto na saúde de ENCE, igual. Non vamos a cumplir coa lei e ser responsables e realizar a tutela que temos que realizar sobre a poboación como autoridades elegidas pola poboación. Me explico? Que é a súa obriga. Que están aí pagados por nós. E terían que protegernos. Pero non o fan. Entón, efectos na saúde que están quitados de bibliografía de estudios epidemiolóxicos sobre fábricas en outros países. Estos tres apartados están quitados de distintos traballos científicos, epidemiolóxicos, que reflicten as consecuencias. Vou ler, porque son tal cual, están trasladados simplemente a esta diapositiva. 1. Os pacientes con enfermidades respiratorias ou cardíacas preexistentes teñen un risco maior de sufrir os efectos adversos máis graves para a saúde, morte ou hospitalización, causados pola exposición a partículas inhalables. Esas partículas que decía Ana, esas partículas son moi perigosas, vale? 2. Entre as persoas con exposición alta a óxido de sofre que traballan en celulosas existe unha maior mortandade por cancro de pulmón, por linfoma non-Hodgkin ou por leucemias. O traballo a longo prazo na industria da celulosa e o papel asóciase cun risco excesivo de cancro de próstata e estómago e de todas as leucemias para os procesos de 3. A exposición a curto prazo, o que decía Sergio, a exposición a curto prazo da contaminación do aire por partículas no exterior asociouse co aumento na notificación de síntomas respiratorios e disminucións agudas no nivel de función pulmonar tanto en nenos e nenas asmáticos como en adultos e en persoas sin asma. Curiosamente, o que dixo Sergio, que viviu na súa infancia e adolescencia ao lado de Repsol, Altri emite a atmósfera, o calculou, como se chama, San Castro, o de Mabegondo, emite, con datos oficiais, a atmósfera 2,4 veces o que emite Repsol. Vale? Por tanto, vai producir moitos máis efectos sobre unha población máis ampla. Digo máis ampla pola intensidade da contaminación. ¿No? De feito, se pensa que a contaminación pode chegar a un radio ao redor da fábrica pues, de entre 40 e 50 kilómetros, ¿vale? En función da intensidade do vento, etc. E con isto eu creo que xa acabo. Sí. Bueno, e isto, sí, este son... Eso non se ve, por tanto, da igual, pero vos lo conto eu. É o estudio que fixemos sobre a poboación, sobre o paro nas comarcas da zona, nas que citou Sergio. A comarca de Ulloa, a de Azúa, a de Leza e a de Terra de Vento. En esas comarcas, unha cousa que chama a atención é que desde 2011 ata 2023 hai unha progresiva perda de paro. O sea, cada vez hai máis xente traballando. E é armónico en toda esa zona. Por tanto, eso que significa? Eso que nos traslada? Eso nos traslada a imaxe dunha zona de Galiza que se foi consolidando así aos poucos, con industrias pequenas do sector agrario e gandeiro e ecolóxico,
y de transformación, y que foron creando un tecido socioeconómico moi potente, moi relacionado coa calidade do medio ambiente da zona, e, por tanto, moi estable, moi semellante ao do mar de aquí, moi estable, e que, por suposto, vai destruir esta empresa. E iso ven refletido porque no ano 2023, en todas esas zonas, en todas esas comarcas, hai un paro 2 puntos por debaixo da media de Galicia. Por tanto, non é unha zona nin atrasada, nin deprimida, nin nada de nada. E non demandan a celulosa. Lle implantan a celulosa por decisión da autoridade. Me explico. O lle queren implantar, como decía, e nós estamos aquí para defender o contrario e para chamarvos a mobilizarvos porque creemos que é o mellor que podemos facer para defender o noso modo de vida, tanto o da zona do interior como a zona do mar. O modo de vida vencellado ás nosas actividades agrogandeiras e ás nosas actividades productivas do mar, como o que acontece en Arousa. E nada máis. Moitas gracias. Pois nada, agradecer a Xaxio, a Xocas e a Ana por vir a explicarnos un pouco a situación de Altri, as consecuencias que vai ter sobre a nosa ría, xa como está de si a día de hoxe, e animarvos a todos a que o día 26 hai unha manifestación en Palas de Reis, que vayamos todos para intentar parar esta macrocelulosa, porque é moi importante para o noso sistema de vida.